Actualidade semanal en 140 segundos. Educación. A Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional presentou a proposta de oferta pública de emprego para o ano 2019, a máis ampla da última década. En total serán 2.064 prazas en 35 especialidades diferentes, para seguir avanzando na diminución da taxa de interinidade dos corpos docentes, que é a máis baixa de todo o Estado. Consello da Xunta. A Xunta de Galicia resolveu as axudas para as primeiras 30 casas do maior, que darán asistencia diurna a 150 maiores con dependencia e que se instalarán en 25 concellos de menos de 5.000 habitantes. En total, a Xunta investirá nestes centros máis d'1 millón de euros. Trátase dunha iniciativa que siga a filosofía das casas niño, pero adaptadas, lóxicamente, a maiores de 60 anos con dependencia moderada ou severa. Actualidade. O PPDG presentará unha moción en todos os concellos de rexeitamento aos orzamentos xerais do Estado, que sofren un recorte do 19% en Galicia. O secretario xeral dos Populares, Miguel Tellado, amosou a súa confianza en que non todos os socialistas galegos estean de acordo con que se discrimina a nosa comunidade para beneficiar aos independentistas cataláns. Cremos que moitos socialistas aquí en Galicia non están de acordo con Gonzalo Caballero. Cremos que moitos socialistas aquí en Galicia non están de acordo co delegado do Goberno, co Javier Losada, que creen que estes orzamentos son o que verdadeiramente merece Galicia. É difícil entender como os mesmos que criticaban cando os gobernos de Mariano Rajoy adicaban o 10% do orzamento territorializado á nosa comunidade e dicían que o 10% era pouco, como agora o 6%, e lles parece que está ben. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, asegurou onte na súa visita a Fitur que o Xacobeo 2021 será un punto de inflexión na historia turística da comunidade. Feijóo participou na presentación de Turismo de Galicia, destacando que o peso do turismo na economía galega xa supón o 10,4% do PIB e dá traballo a un 7,4% máis de persoas que fai un ano.